boas estresadas, antes que ver o boquete, en Galicia, tivemos unha futbolista moi querida e conocida. Sí, estamos a falar de Irene González. Irene González nace en 1909 na cidade da Coruña e é coñecida como a primeira muller futbolista de Galicia e de toda España. Comezou xogando de dianteira nun equipo que se chama Orillamar. Despois, fundou o seu propio equipo, o Irene Clube de Fútbol, no que xoga de porteira e é a capitana. Tivo que loitar moitísimo para xogar ao fútbol, posto que seu pai, cada vez que había xogar, trataba de quitarla do campo. Co seu equipo, o Irene Club de Fútbol, xogaría en competicións infantís que facían na Coruña e chegarían a organizar un campeonato no que participaron ata 18 clubes, celebrado entre xuño e setembro do 1925. Tamén xogou diversos amistosos con equipos de terceira como o Vilaboa, o Laracha, Ferrol e o Lugo. No outono de 1927, colle a tuberculose, que foi que teña que deixar de xogar o fútbol. Para poder pagar a medicación, ten que vender todo o que ten. Cando se fixo eco na prensa da súa situación, fixéronse colectas entre os afeccionados e afeccionadas en A Coruña, Ferrol e Betanzos. Finalmente, no 1928, con tan só 19 anos, falece a consecuencia da tuberculose. Para que entendamos o importante que foi Irene, ensinámosvos unha rima que se recitaba naqueles tempos. Mamá, futbolista quero ser. Para xogar como Irene, que xoga moi ben. E ata aquí o rastrexo sobre a primeira futbolista galega da historia e esperamos que aprendesedes moito. Chao!